parece hoxe un día bastante triste. É dicir, que un concello como Outeiro do Rei teña que levar a pleno un plan de saneamento do concello, parecenos, cando menos, lamentable, e non é para nada para estar contentos. Máxime, cando estamos falando dun concello que ingresou cantidades moi importantes por distintas vías nos últimos anos. Estamos falando dun concello onde nos últimos anos se subiron taxas dunha forma importante, un 20, un 40, un 30% en moitas dos seus servicios. E incluso un concello onde este mesmo ano as veciñas e veciños de Outeiro van pagar polo seu IBI unhas cantidades moi superiores ás destes anos, e con 4 anos de forma retroactiva, ainda que se fraccione ese pago, polas fincas que teñen nos núcleos rurais. É dicir, os ingresos van a aumentar aínda máis polos impostos e, sin embargo, ten que vir a pleno un plan de saneamento. Por que ten que vir a pleno un plan de saneamento? Simple e llanamente porque se gastou máis do que se ingresaba. Non hai outra volta de folla, e non se poñen disculpas. Aquí pedíase, lévase varios anos pedindo un crédito no mes de xaneiro, máis ou menos a principio de ano, para poder chegar hasta o mes de outubro que se cobran os impostos. Está aí todo ben, sin ningún problema. É unha operación normal que en moitos sitios hai que facer, porque dado que non se cobra hasta final de ano, pois como unha operación de tesorería pedimos un crédito para chegar hasta outubro e novembro que cobramos os impostos. Moi ben. Pero tamén levamos varios anos donde chega outubro ou novembro, devolvemos o crédito e quedamos sin diñeiro para pagar aos nosos acreedores, co cal nos convertimos nun concello mal pagador, que tarda hasta máis dun ano en pagar as súas facturas. Lóxicamente, o que nos dicen a administración superior é: miren, señores, non fagan trampas ao solitario, se non poden pagar, dígano, e vamos coller ese crédito que piden a 9 meses vista, a 12 meses vista, é igual, e deixollelo coller a 15 anos para que poidan pagar ustedes o que deben, porque gastaron máis do que ingresaban, punto pelota. E calquera outra cousa é engañar aos nosos veciños e veciñas. Está pasando eso nun concello onde, como decía eu, se ingresou moitísimo diñeiro os anos anteriores. Estes anos subiron tasas e impostos, ou sea, ainda se ingresou máis. E, mentras tanto, temos servicios básicos que son penosos. Estes días choveu. Veremos como temos a auga a semana que ven. Non podremos ducharnos nas nosas casas, os que temos auga da traída municipal. Teremos que ir a Begonte a ducharnos, ou a Rábade, ou a Lugo a ducharnos. Non podemos facelo, e non se fai nada. A mí se me dice: vamos pedir un crédito a 15 anos e vamos solucionar o problema da auga. O BNG votaría a favor sin dudalo, un investimento real para solucionar un problema. Agora, aquí estamos pedindo diñeiro para pagar o gasto corriente porque gastamos moito máis do que cobramos. Cunetas sin limpar, beiralúas sin lavar, etcétera, etcétera, etcétera. E, mentras tanto, pois eso, gastos de forma masiva, acumulando, por exemplo, se non podemos pagar os nosos créditos, como liberamos a 2 concelleiros a maiores? Como podemos facer eso se non podemos pagar aos nosos proveedores? Como podemos facer eso? Como podemos acumular persoal de forma masiva en algúns sitios que eu creo que se estorban uns a outros, mentres que hai departamentos, por certo, que non teñen persoal suficiente para facer o seu traballo? Como podemos facer eso? Non o entendo. É unha cuestión de xestión, de gastar aquilo que podemos pagar. E, igual que nas nosas casas non podemos, como dice o refrán, estender o pé máis do que cubra a manta, que en xestión unha administración ten que facer exactamente o mesmo. E pídese un crédito que era un ano, pasas a 15 anos porque non se pode pagar, e se paga non cobran as persoas que nos adeudan. É moi triste que neste momento haxa xente que diga: non quero venderlle ao Concello de Outeiro, teño que facelo porque se digo que non, métome nun lío, pero quero venderlle porque tardo máis dun ano en cobrar. Iso é moi triste, é moi triste, é moi penoso, e iso non pode pasar baixo ningún concepto. Por iso, dada a situación e a xestión que se fixo desde a alcaldía nos últimos anos, como dice a compañera do PSOE, é certo que non hai máis remedio, pero, dende logo, hai que facelo, ten que tirar para diante, pero, dende logo, o BNG non vai avalar esa nefasta xestión económica que se está facendo no Concello de Outeiro do Rei nos últimos anos e que nos leva á ruína. Eu xa dixen nos orzamentos que, pedindo ese crédito que tíamos que pedir para facer algún tipo de investimento, se non se podría facer, era algo que iban ter que pagar os nosos fillos e o mellor os nosos netos. Pois agora, para pagar a luz, a auga, os salarios, os gastos corrientes, vamos ter que pagar un 15 anos, co cal tamén os nosos fillos
esperemos que non os nosos netos, van ter que pagar ese tipo de cousas. E parece moi triste, insisto, pagar dentro de 15 anos un investimento imprescindible, como sería, por exemplo, unha auga normalizada, pareceríame normal. Bueno, nada que dicir. Ahora, ter que empeñarse a 15 anos para pagar a luz é que manda truco, Algo están facendo mal para que eso ocorra.